Pois tempo hoxe, como todos os mércoles, para falar de chave, en concreto desa liga organizada pola Federación Galega de Deportes Autóctonos. Xornada número 12, segue a igualdade, sobre todo en esta primeira división en a que temos a un Portazgo Bravú en horas baixas, agora mesmo perdía de feito esta semana unha posición tras sair derrotado fronte aos mariñeiros. Pero tamén hai que falar de outro, en este caso, outra zona da clasificación, a parte alta, esa pelexa polo título absoluto. Precisamente temos xa no outro lado do fío telefónico a un xogador do ANS e tamén veciño de Culleredo que este ano, pois como sempre, se vai a ver involucrado en esa pelexa por coñecer, por saber que equipo é o mellor en esta tempada. Temos xa a Jonathan Mesías ao outro lado do fío telefónico. Jonathan, que tal? Boas tardes. Moi boas tardes. Que tal? E bueno, imagino que todo sigue igual, non? Sigue esa igualdade. Este ano a Liga é cousa de dous, non vai haber un terceiro en discordia, parece. Non, vai ser unha cousa de dous. Somos xa sempre estes últimos anos os dous favoritos. Este ano non imos ter nadie que nos poida casi competir, parece, por partidos nin nada, así que a cousa vai estar entre nós, chaves que deamos, enfrentamentos directos, e a ver que ocurre. Sí, porque agora mesmo o terceiro clasificado, que é o Nostián, está xa a 7 puntos de diferencia. Sí, é un recén ascendido, están tirando moi ben, a verdad, son rapaces novos que seguramente nun par de anos oxalá estén para competir con nós e poder ser máis equipos aí a gañar, pero ahora mismo, bueno, están facendo un papel moi bo, que casi poderíase pensar que o que tiñan que facer era non descender, e están terceiros, moi ben, a verdad que xenial para a competición. Por lo tanto, Nostián, o equipo revelación e que si todo apunta a que siga así no futuro pode ser un serio candidato tamén nas vindeiras tempadas, e porque este ano o Portazgo Bravú parece que está en horas baixas. Sí, eu creo que faltalles un tirador ou hai moitos partidos que non poden estar, diría, o equipo titular ou e daquela, pues, notase, claro, non empezaron moi ben e ao final deixaste levar un pouco, saben que máis ou menos poden manter a categoría e ao final, se non te ves aí arriba podendo competir, tampouco apretas todo o que poidas, por decirse así. Sí, está claro, porque este ano xa parece que hai dous candidatos serios a baixar, o Villacambre, que vai colista aínda sen puntos, e o Rústico Rañobre, que únicamente suma agora mesmo 4. Sí, bueno, o Rañobre é un equipo que, a ver, pode chegar a salvarse ou loitar polo menos. O Cambre sí que o vexo máis complicado porque é un equipo novo, realmente os tiradores que estaban a tempada pasada non quedan moitos, quedan só 2 ou 3, e o resto son todos rapaces novos que viñan dun equipo que ahora empezou, que é o Meixigo, na división de abaixo, e son moitos rapaces que acaban de empezar a tirar a chave daquela, pois é normal que na división de honor non se poidan manter, pero bueno, están tirando, a ver, co novo equipo que ten, están tirando bastante ben, e para manterse na segunda división ou nun futuro volver subir, pois tamén venlles ben isto da aprendizaxe. Bueno, dicíamos ao principio que lóxicamente serán ANS e lóxicamente tamén o vixente campeón, o San Cristóbal, os favoritos a levarse este ano o título, sobre todo de momento o primeiro round, ese primeiro duelo entre vos remataba coa victoria do ANS. A verdade é que a cousa está axustada, pero de momento pois esa pequena vantaxe, non? Sí, son os partidos clave da temporada, este ano podemos estar todos sempre, estamos mantendo as chaves por encima máis ou menos deles, e co primeiro partido gañado, pois tes media liga, e sabes que ahora mismo se non somos capaces de manter a nosa media e seguir por riba en chaves, hasta depende de ti mismo e hasta podes perder contra eles se sabes que mantes as chaves, daquela sempre moi importante, gañar un e despois estar moi ben e tirar sempre ben, deixache casi a liga, nestas ligas entre dous, deixache a liga feita, saber que podes meter, se metes máis chaves que eles, con gañar un dos dous partidos, pois tes moito feito. Sí, porque de feito, si lembramos como foi a pasada tempada, chegaban igualados, empatados a puntos a esa derradeira xornada, e foi precisamente pola diferencia de chaves e pola que o San Cristóbal foi o campeón. Sí,
A ver, que esta tempada, a ver, digo, na miña parte, podo estar tirando todos os partidos, non sei, no equipo axuda tamén, se estamos todos, pois, estamos tirando nun nivel bastante mellor que o ano pasado, eso, pois, notase tamén, penso que tampouco eles están moi finos últimamente, que, bueno, que pode cambiar, que son un equipo que pode parecer que non están tirando ben, e agora se cadra empeza a segunda volta, empezan a meter moitismas, e temos que nos tamén que espabilar, pero bueno, notámonos nos mellor, bueno, pues na clasificación estáse vendo, intentar volver a gañar a Liga, que serían 2 de 3 contra eles. Esta fin de semana pasada tocou descansar, o Anse non tivo ocasión de puntuar, o San Cristóbal aproveitou para empatar e agora chega o xa tradicional descanso, ese parón de Semana Santa. Por lo tanto, para vos 2 semanas de parón, serán demasiados días en xogar? Eu hasta vexo que non nos ven mal, porque xa o partido contra eles entre nós non demos moitas chaves ningún dos dous, e despois fomos tirar a Santa Margarita e tampouco nos saliu moi aló, así que se cadra un descanso aí mental e deixar pasar uns días e volver coller ánimo, se cadra hasta pode hasta vir ben. Por lo tanto, agora un descanso, resetear, sobre todo desconectar un poquinho para voltar con máis folgos. Sí, é importante manter, é unha liga larga ao final, na que aínda que sea entre dous, todos os partidos tes que meter chaves, porque sabes que eles van estar apretando. É daquela importante, pues, sempre cumplir en calquer campo, na casa, bueno, sen deixar de entrenar igualmente, pero sempre hai que intentar sacar chaves, porque a chave é así, é un día, eles poden meter moitismas, ti non estás fino, igualase todo, e xa estamos outra vez ao que gañe un partido e cousas desas que pode ser para calquer lado. Bueno, ti personalmente este ano estarás en situación, en condicións de loitar polo título de máximo chaveiro? Sí, ahora mismo, bueno, ahora co descanso creo que estou segundo, pero estaba primeiro. Eu máis un compañero, eu creo que é unha loita entre os 3 primeiros, que somos eu e Javi do Anse e David, como sempre, o San Cristóbal. Entre os 3 vai estar. Pola miña parte, ahora mismo vou primeiro, vou ben. Eu sei que se podo tirar todos os partidos sempre vou poder gañalo ou estar cerca, competir con David ou con quen sea. Notase no equipo, notase en todo. Eso é máis competición. Bueno, pues seguimos pendentes desa pelexa polo título, tamén polo que nos afecta a nos, por un Portazgo Bravú que esperemos mellore agora na segunda volta, que poda escalar posicións xa de cara ao futuro, e tamén esperamos, non, que cheguen equipos, aínda haberá que esperar un poquiño, pero tamén esperamos con ilusión que cheguen equipos da extinta Liga da Irmandade, entre eles, como non, a Aldea. Sí, van a división, bueno, levaralles un par de anos, pero seguramente poidan ir ascendendo rápido. Cantos máis equipos de moi bo nivel na división de honor sempre vai ser mellor, partidos competidos, cantos máis mellor sempre. Pois esperemos que haxa, ademais, cantos máis equipos do noso concello en esa máxima categoría, mellor que mellor. Pois Jonathan Mesías, xogador do ANS, como sempre, moitísimas gracias por atender a chamada de Radio Culleredo. Nada, un placer. Un saúdo. Ata logo. Un saúdo.